Eu creo que é posible, ainda que sea algo difícil, pero é posible que cheguemos ao número de accidentes cero e número de vítimas cero. Ese é o obxectivo de Maki, este policía local que leva 10 anos difundindo consellos de seguridade viaria nos colexios de Vilanova. Grazas ás súas clases, unha xeración de vilanoveses ten moi claro que hai que facer para evitar accidentes de tráfico. Cando vas no coche, tes que poñer o cinturón, telo que poner aquí no ombro e na cintura. Levar o chaleco reflectante na bici, o casco. Cando vas en bicicleta, tes que poñer a luz blanca atrás e outra diante. O uso de luces na bicicleta, cuidado ao cruzar no paso de peatóns, mirar sempre 2 veces. Eles son alumnos de sexto de primaria do Colexio Xulio Camba de Vilanova. Esta mañá foi a última das sesións desta iniciativa do Concello da Policía Local, que busca que os cativos actúen de valedores da seguridade ante os seus pais. Todos estes rapaces levan o feito desde infantil, seguido a preparación de educación vial, e teño constancia de que o saben perfectamente, aínda que só sea polas queixas dos pais. Que se queixan de que lle obligan a poñer o cinturón, que non lle deixan falar por teléfono, que lle din que vayan máis despacio. Hoxe, ao ser a última xornada, os pequenos tiveron a recompensa pola atención prestada nas clases. Unha iniciativa que está causando, de verdade, moitísimo interés nos pais e nos nenos. E hoxe estamos aquí, pois agora vamos a entregar unha chapa que colaboran varias empresas do noso Concello. Tamén nesta quero dar as gracias do Concello ás empresas que colaboran pois nesta campaña de educación vial para os nosos nenos e nenas do noso municipio. E para os que creen que a educación viaria debería facerse a partir da secundaria, Maki asegúranos que non é así. Vos aseguro que cada ano levo sorpresas. Estou facendo un resumen de anécdotas co rapaces porque me deixan, como ahora podestes ver, para cantos lados hai que mirar antes de cruzar, sempre decíamos 2, e eles dinme 3. Por qué? Izquierda, dereita e izquierda. Che corrigen eles. Ven algún vídeo e din, o vídeo está ben, pero a señora non levaba o casco na bicicleta. Genial, o sea, che deixan asustado. Hoxe remataban estas clases tan vitais e a eles non se lles vai esquecer o máis importante. Que nós somos a xeración 00. E iso que significa? Que 0 víctimas e 0 accidentes.